unánime con instando o Goberno do Estado a modificar, a reformar o modelo de financiamento dos concellos con unha serie de criterios que foron aceptados por todos os grupos parlamentarios. Todos os grupos parlamentarios aceptan que existe unha discriminación clara no financiamento dos concellos galegos, cun sistema que ten en conta a poboación, o esforzo fiscal e a capacidade tributaria, pero que non ten en conta criterios como o envellecemento ou a dispersión poboacional, e que fai que dá lugar a que, por exemplo, para este ano, a previsión é que por financiamento dos concellos se ingrese 209 euros por habitante en Galicia e, por exemplo, 344 euros por habitante nun concello da Comunidade Autónoma de Madrid. Por tanto, a discriminación é evidente neste modelo, non? Hai un cálculo incluso da FEGAM no que se di que se perderon dentro do ano 2004 con este modelo 1.376 millóns de euros de financiamento local e, polo tanto, habendo este consenso, sorprende a falta de acción política e de que este sea un asunto central na política, entre aspas, exterior do señor Feijóo, que vai a Cataluña a decirles como se teñen que comportar, que vai a Madrid a decir como se teñen que comportar Cataluña, a falar de a ser o defensor da política de austeridade, de cumplimento do objetivo do déficit, pero en cambio non se lle conoce grandes accións e grandes declaracións reivindicando un financiamento xusto para os concellos galegos e que signifique que calquer persoa este nun concello rural ou este nun concello urbano teña os servicios da mesma calidade e os mesmos servicios este donde este e que aquí non se dá. Nos sorprende a falta de acción política, igual que nos sorprendeu a contestación do director xeral de Administracións Públicas na última comisión, donde lle preguntamos sobre este asunto, renunciando a dar cumplimento ao acordo deste Parlamento, sei que porque agora xa había un goberno en funcións e iba a haber eleccións, pero antes non sabemos o porqué non lle trasladou, dende que este acordo foi unánime neste Parlamento, que xa hai, creo que casi un ano, polo tanto, non se lle trasladou antes ao goberno de Rajoy, que, estando en funcións, pois, tuvo empeño ou empacho, perdón, en aprobar a concesión por 60 anos de ENCE. Polo tanto, nos sorprende que, dicindo aquí unha cousa, en cambio, a acción política da Xunta sea nula. Nos sorprende tamén que, en vez de contestar a isto e decir que é o que se fixo ou que é o que se vai facer, nos contestase falando de fusións dos concellos para garantizar unha correcta un correcto financiamento. E aí eu quixera facer unha parte. Primeiro, estamos asistindo, unha vez máis, á improvisación continua do Partido Popular, á falta de proxecto de país, cando se vende como medidas estrelas para que haxe un correcto financiamento dos concellos e poidan subsistir fusións voluntarias de concellos, sin ningún criterio, sin ningún modelo integral de país, porque unha cousa é a autonomía municipal e outra é un caixe dos concellos nun país que se chama Galicia e que ten que ter un proxecto conxunto. E despois, que retos se queren afrontar coa organización administrativa que se pretende conseguir cas fusións voluntarias? Pois nós, evidentemente, creemos que para que as persoas que vivan no rural e nos entornos urbanos teñan uns organismos administrativos axeitados, hai que darlle unha escala axeitada, e creo que o que habría que desenvolver é unha comarcalización, un desenvolvemento das áreas metropolitanas, cuestións que se negan, por exemplo, no plano estratégico 2015-2020, que renuncia a Xunta de Galicia a propoñer un mapa deste país administrativo con organismos que teñan a escala axeitada, pois, para facer política urbanística que non se resolve ca fusión de dous concellos como Cerdedo Cotobade ou Oza Cesuras, non se resolve porque non se acada esa escala, para facer proxectos económicos de xeito endóxeno, desenvolver a economía de xeito endóxeno, non se acada ca fusión de Oza Cesuras e de Cerdedo Cotobade, e non se acada a escala axeitada para facer políticas, por exemplo, de mobilidade. Eso ten que ser unha escala superior. Seguimos ca aposta polas deputacións provinciais,
cando o acordo unánime do Parlamento anterior pedía que as transferencias do Estado para os concellos pasen pola Xunta para que xa axudique con criterios objetivos aos concellos as transferencias, cousa que nos parece moi ben, pero iso nos parece contradictorio con querer a pervivencia das deputacións para manexar outro tipo de transferencias. E, por outra banda, incluso non estando en contra das fusións en sí mesmas, nos creemos que ten que haber fusións con criterios, con un plan, etc., o que si decimos é ou se cambia o modelo de financiamento ou as fusións non van a resolver a insuficiencia financeira dos concellos. Dous concellos que teñen insuficiencia financeira fusionados siguen sendo un concello con insuficiencia financeira, clarísimamente. Por lo tanto, nos parece un xeito de escapar da súa responsabilidade e de escapar unha vez máis o goberno do Partido Popular cando hai que defender os intereses de Galicia frente ao goberno popular en Madrid, pois non hai ninguna vontade de desafiar as políticas do señor Rajoy. Neste caso, non hai máis que unha sumisión absoluta e unha falta de acción política. Por tanto, a nosa iniciativa simplemente o que pretende é seguir denunciando esta discriminación no financiamento dos concellos e a que se introduzan nesa reforma necesaria do modelo de financiamento os criterios de avellentamento e dispersión que nos parecen indispensables para ter unha financiación axeitada. Gracias, señor Sánchez. Posicionamento dos grupos. Polo Venegas, señor Jorquera, ten a palabra. Gracias, señora presidenta. Imos dar apoio, como non podía ser de outro xeito, a esta proposición.